Máis aínda, pois contando con cinco poetas tan, para min, tan entrañables, os que teño tanto cariño, como son Paco Souto, María Lado, Elvira Ribeiro, Alberto Momán, que non me falta por aí, Emma Pedreira, que son, bueno, todos, moitos deles, coñecidos hai moitísimo tempo, son compañeros da escrita, e nós, pois, lóxicamente, desde a Luz do Candil, estamos tremendamente agradecidos da xenerosidade de que veñan hasta aquí. Moitos deles pois veñen desde lugares moi distantes. Pois, que eu son Paco Souto, son membro da Asociación Cultural Caldeirón. Levamos xa algún tempo implicándonos en isto do que é a literatura e concretamente no que o ámbito da poesía erótica. Tivemos a sorte de romper esa cabeza a xente do Concello de Malpica e aceptaron de bo grado convocar conxuntamente con nós este premio de poesía erótica Illas y Sargas, que xa leva, bueno, pues algunhas convocatorias andando. Este é o texto que dá nome ao libro. Vibro coas cadeiras do suburbio, esparexendo sobre a cintura duns pantalóns cinguidos ao corpo. Se cadra coas pernas grosas por baixo dunha minisaia, mostrando a condición dun suburbio nostálxico, dos berros das crianzas xogando a existir entre as súas paredes. Véxome no áspero das paredes, no fume oculto nas partes cubertas de todos os corpos. Gosto descubrirme ato o teu rostro, transfigurándome, deixando de sorrir para mostrarme sensual dentro da túa carne mol. Falando da irrealidade da miña vida, sen agardar máis que un bico entre gargalladas, cos teus dentes brevemente vistos entre os meus beizos e o teu nariz presionando contra o meu rostro. Vexo o látigo da historia gravado nas paredes, o leito desordenado, os fantasmas da humidade entablando amizade cos currunchos escuros do cuarto. Vexo a roupa interior de ambos ciscada polo chan, unha morea de soños, mordendo os marcos das portas e das fiestras, termando dun mundo sombrío coas extremidades estendidas sobre o baleiro. A final, o medo de que a luz nos deixe sós e intactos fíxome arrepiar das esperas extremas, elevarme a unha combustión que me funde como un metal pequeno, ardendo como se funden as campás derretidas da cidade sitiada, ou as portas de madeira das murallas todas cando cansazo me fixo antepor o sí a loita. E se me atas, que sexa de coiro e preto, con cordas anoadas o esconxuro de sermos a un paso só do abismo. Báteme duro co látego, féndeme polo cu, e se arrecia o sangue, non deixes de escribir no peito as regras do teu nome verdadeiro. Entre os músculos atrofiados das pedras e as columnas do monte, soga que descalza repasa os vértices do río para pintar a boca o límite da pel túa. Son que endeita o corpo no dumido de beza de caer, enlazo coa columna fatal dos días son o teu nome, coa túa sombra pegada nos dedos como un pescozo partido de paxaro triste. Así falo de ti como murmurio de ti en placenta, a medio estar entre o meu interior e a nada, a medio caer en min e detonar esta espera e a nada. Non é a lúa, non. Son 20 anos en chover sobre estes lombos excitados de area a pulir diamantes no esforzo da noite. Incrivelmente, cando acontece, todo se recoñece no verdor. Da mesma maneira en que os paxaros seducen as maseiras, é dicir, esforzándose en acrobacias, insinuando as caricias que saben facer cas puntas das as, despregándoas moito. E da mesma maneira en que as maseiras cortexan os paxaros, é dicir, tremendo levemente,
cobisando a extrema das follas milésimas do roce dos animais en voo, ofrecéndoles en brazos acolledores a pouso. Desa maneira, é dicir, bicando a fruita apenas co peteiro, sen chegar a descolgala tan sequera dos beisos da árbore, tomando só o bocado xusto, o máis jorentoso, pois dese modo nos amamos. Desa maneira en que se manteñen firmes as maceiras, botando raíces na intención, esa en que os paxaros beliscan a fruita, pero non chegan nunca a comela por completo. Neste conto hai un festín, unha farta, dúas princesas. Chegas coas ondas, como ourizo de mar, e enchesme a boca. Tiela do niña, busca a miña carne de madrugada. Eu, a raposa, o teu zume especiado, ábreme as fauces. Tiela impala, a beber a la sede no meu illó. Eu son a lontra, do teu licor espeso, mergulladora. Doce ou salgado? Dúbidas na escolla. Labios ou labios? Desblindo a blusa, elevase o lévado, debes lentura. Ollo no ollo, abrasa o apetito, mollo no mollo.